e as participantes. En primeiro lugar, imos asistir ao relatorio do profesor Xerardo Pereiro, antropólogo sociocultural da Universidade de Trás-os-Montes e Alto Douro. No seu relatorio, o profesor Pereiro fixo un esforzo, penso que ímprobo, para definir os conceptos. Ten sentido seguir falando de cultura popular ou hai que redefinir estes conceptos. E xa sen máis, damos a palabra ao profesor Pereiro para o seu relatorio. Bueno, boa tarde. En primeiro lugar, moi agradecer o convite que o Museo do Pobo Galego e o Consello de Cultura Galega me dirixiu para participar nesta mesa de traballo e enseguida pois intentar compartir algunhas ideas sobre o tema. Vou intentar organizar a comunicación en cinco puntos, a través dos cales compartirei algunhas ideas chave máis de reflexión conceptual, ideas que non vou poder desenvolver en profundidade, pero que poderemos despois dialogar ou a través do texto que vai ser publicado, pois as persoas continuarán pois a dialogar se así o desexan. Me gustaría falar un pouco sobre os debates en torno ao conceito de cultura popular, o cambio da cultura popular ou a pasaxe da cultura popular á cultura tradicional, o patrimonio etnolóxico e o patrimonio cultural inmaterial nos últimos tempos. E despois farei unhas reflexións finais sobre a idea de cultura popular como emblema da identidade galega ou dunha identidade nacional galega. Sobre a primeira cuestión, empezaba por afirmar como este concepto de cultura popular é moi ambiguo, é bastante impreciso, borroso, hasta o punto de pensar, eu personalmente, que é máis unha metáfora e un fenómeno social bastante difícil de delimitar. Os sentidos en que é utilizado, tanto por parte da academia como por parte da sociedade, en determinados momentos sociais, son cinco. O concepto de cultura popular é utilizado como concepto de cultura de masas moitas veces, hoxe en día redefinido como cultura do like, do ser famoso, de ser coñecido e non recoñecido. Un segundo sentido moi xa histórico é a diferencia ou a distinción dicotómica falsa desde unha perspectiva crítica entre a baixa cultura e a alta cultura, onde a cultura popular sería esa baixa cultura, unha cultura con minúsculas frente a unha alta cultura máis elitista e con mayúscula como produción cultural. Outra forma de entendelo sería a idea de cultura comercial, mercantil, unha cultura pop, popularizada, moi ligada á hexemonía da cultura pop e popular dos Estados Unidos de América. Unha cuarta forma sería ou é a idea de que hai unha loita política nas nosas sociedades e nesa loita política a cultura popular estaría nese escenario de loita entre dominantes, dominados e incluso mediadores. E a cultura popular sería entendida neste sentido como un conxunto de relacións de poder nestes escenarios de loita. E finalmente tamén hai unha outra perspectiva que pensa a cultura popular como semellante á cultura simplemente sin adxetivo e que é apropiada de diferentes formas en contextos de capitalismo global, pero unha delas como unha mercancía máis e ir reconvertindo ou redefinindo ou quebrando as fronteiras entre o que antes dixen entre alta e baixa cultura. Expresións de cultura popular como se mercantilizan e capitalizan nun contexto global, rompendo esa falsa dicotomía. A cuestión aquí, unha cuestión que lanzaba aquí, é esa creación da cultura popular ou da dita cultura popular feita polo pobo e tan popular como o adxetivo parece calificar, ou é máis do mercado.
Pensemos nos procesos, por exemplo, de festivización e de clasificación da cultura. Outro problema conceptual é que é o pobo hoxe en día, o conceito de pobo, non? É unha categoría tamén difícil de delimitar, tamén bastante imprecisa, e que a sociedade popular que tipo de axente, se moitas veces o pobo aburguesouse ou as estruturas sociais nos nosos contextos de hoxe crea un conceito, unha idea de pobo bastante indefinida. Por outro lado, tamén hai unha tensión entre estudiar os contidos culturais e estudiar os seus procesos de apropiación e interpretación por parte de diferentes grupos sociais. E a proposta de moitos autores é de abandonar o conceito académico por parte da academia, sobre todo, e non só, e seguir entendendo como unha metáfora que se resiste ás veces a ser abandonada por parte de determinados movimentos sociais patrimonialistas, ¿no? E que é preciso tamén entendela no seu significado, pero non como conceito académico operacional ou que intente explicar alguna cousa. Segunda idea, segundo punto, este conceito de cultura popular, entre aspas, hai que contextualizalo nun proceso histórico de redefinición de conceitos, de perspectivas teóricas, de epistemoloxías e de obxetos. Neste diapositivo que estou compartindo, pois, mostra un pouco, sumaría ou sintetizo este proceso. Desde o folclore, que ven xa do século XIX, incluso pasando pola cultura tradicional, o concepto de artes e tradicións populares, a cultura popular, e hoxe en día, nos días de hoxe, o concepto de patrimonio etnolóxico, etnoantropolóxico e o concepto de patrimonio cultural inmaterial. E neste conxunto de conceitos que hai que encuadralo o conceito de cultura popular. Un conceito de cultura popular que, como di un antropólogo francés, a frecuencia do emprego de certas palabras é inversamente proporcional moitas veces á claridade do seu contido. E moitas veces na relación con cultura tradicional son utilizadas como sinónimos, pero lonxe diso, desde o punto de vista académico para os antropólogos, na cultura tradicional é un pouquiño diferente da idea de cultura popular. E en relación con a cultura popular ou a relación entre cultura popular e cultura tradicional hai dous tipos de miradas, unha mirada máis fixista, máis estática, unha mirada máis dinámica e procesual, unha mirada máis sobre os obxetos, contidos e as expresións, unha mirada máis sobre os suxeitos sociais que a protagonizan, os seus valores, as súas funcións, os seus significados. En este sentido, nunha perspectiva crítica, temos feito bastante traballo de análise de determinados procesos de patrimonialización da dita cultura tradicional e consideramos que no caso galego hai unha serie de reduccionismos que a veces presentan a cultura tradicional como só agrícola, agraria, como a sociedade sin escrita, como antigo, como exóticas, como marxinais, como románticas, puras, auténticas, non contaminadas, sinxelas e non complexas, non modernas, como particulares, como illadas, como só transmitidas oralmente. Estes son retratos interpretativos moi espallados e moi estendidos, que son visións clichés e moi estereotipadas sobre a idea de cultura tradicional. Unha idea de cultura tradicional que lonxe deses reduccionismos de los que xeralmente se utiliza, tenta representar unha certa permanencia, esa tensión entre cambio e permanencia que todas as sociedades ten, unha certa permanencia de algúns trazos culturais ou algúns elementos culturais. E máis do que un obxeto, unha expresión, é tamén unha práctica social, segundo a cal hai conservación, moitas veces reconstrucción, fidelidade, copia, pero hai transmisión e a transformación. Tradición, traición, non? Traición. Hai que considerar tamén as súas formas, pero as funcións, os sentidos e os significados, non? E tamén o punto de vista sobre o pasado, que ao final é unha tradición, tamén un punto de vista sobre o pasado e un uso do pasado, pero tamén desde o presente, e un proceso de non só de conservación, sino tamén de reinvención, de recreación, de innovación tamén.
e esa veces pois hai unha mirada miope sobre este tipo de procesos. Toda a tradición e a cultura tradicional implica un proceso de selección cultural, de continuidade aparente, de herdanza, de reivindicación a veces do pasado e de esquecimento tamén, de apropiación, pero tamén de rexeitamento de determinados elementos do pasado. Por tanto, esa afiliación entre pasado, presente e futuro recoñece unha forma de recoñecer o pasado no presente, pero desde un punto de vista tamén subxectivo. Como mensaxe cultural que a tradición e a cultura tradicional é unha memoria recreada e reconstruída de forma creativa, nunca fidedigna, fiel ou máxima permanencia, implica unha certa mudanza. Coñecer tamén e conservar algunha tradición desde o punto de vista académico e desde o punto de vista da investigación científica mostra que pode ser tamén útil para adaptarse mellor á mudanza. Isto é moi importante en dous sentidos, non só simplemente coñecer non a importancia, o valor, os significados da mudanza, sino tamén a importancia do propio coñecimento da mudanza, máis o coñecimento e non só a conservación. Hai unha certa ideoloxía conservacionista por parte dos movimentos sociais patrimonialistas e non tanto do coñecimento dos procesos, non hai tanto un interese en documentar, sensibilizar, máis en visibilizar do que estudiar críticamente ou coñecer críticamente estes procesos. Terceira cuestión. Bueno, antes de pasar á terceira cuestión, tamén chamar a atención que a veces a hipostasía, a mitificación das tradicións leva a veces a que non cuestionemos críticamente as tradicións. É dicir, non todas as tradicións deben ser conservadas. Ten que haber unha triaxe ética, un filtro, non? Hai uns filtros que a veces debemos de colocar nos nosos lentes sobre as ditas culturas tradicionais. Terceira cuestión, esta redefinición dos conceitos de folclore, cultura tradicional, cultura popular, chegouse nos anos 60, sobre todo, 70, pero sobre todo nos 80 e 90, a un novo conceito que é o de patrimonio cultural, patrimonio etnolóxico e patrimonio etnoantropolóxico. Entendido ya e definindo unha realidade que a representación simbólica das identidades dos grupos humanos e tamén definindo tamén os modos de vivir desos grupos humanos. Este tipo de patrimonio cultural ou un tipo que sería o patrimonio etnolóxico tería, por tanto, unha serie de valores simbólicos, identitarios e comunitarios e que sería o sentido que daría a vida a vivir en comunidade e sociedade. Nese sentido, podemos falar de diversas perspectivas sobre o patrimonio etnolóxico, non vou estender moito nesto, pero sí que quería compartir esta idea para o debate que hai unha perspectiva moi dominante, sobre todo no caso galego, que temos estudiado tamén, por exemplo, Manolo Vilar, eu e outros antropólogos, non moito, que hai unha visión excesivamente tradicionalista e folclorística sobre o patrimonio etnolóxico, considerado, como falaba antes, moi tradicional, popular, preindustrial, e a veces ten unha forma moi reduccionista. Frente a esa visión tradicionalista folclorista, moitos antropólogos e outros investigadores plantean non só unha revisión de aceptar o cambio, mudanza, os novos patrimonios industriais, ou de considerar determinados patrimonios non preindustriais e rurais, porque, ao final, un patrimonio rural preindustrial pode ser considerado como unha industria, non? Desde unha mirada epistemolóxica diferente. A alternativa sería unha antropoloxía patrimonial non só dos obxetos patrimoniais e dos elementos, sino dos procesos de atribución de valor, de construcción social e histórica do patrimonio cultural e do sentido identitario dos grupos humanos. Neste sentido, e a pesar disto, a perspectiva dominante en Galicia, no meu entendido, é unha perspectiva política, social, educativa e civil, a perspectiva folclorística do patrimonio etnolóxico. Hai, no meu entender, unha especie de nostalgia permanente de luto inacabado polo pasado ou por determinadas tradicións que en realidade que se reinventan ou se recrean. E hai unha reproducción e legitimación de clichés tradicionalistas e folclóricos por parte de algúns folcloristas e de algúns eruditos locais que ven nun purismo estético e moral e diferencialista deste folclorismo que é máis unha ideoloxía moitas veces do que hoxe en día unha práctica de coñecimento científico. Tamén há excepcións, non?
hai excepcións tamén en este sentido, que podíamos falar no debate. O cuarto tópico da miña intervención, para ir pechando, como a legislación do patrimonio cultural de Galicia utiliza o conceito de patrimonio cultural ou de cultura popular. Pois ben, o que fai a lei é redefinir, neste proceso que falei, redefinir o conceito de cultura tradicional, cultura popular, e escoller o de patrimonio cultural e o patrimonio etnolóxico e do patrimonio cultural inmaterial. Eu comezo aquí por afirmar que Galicia é unha sociedade patrimonialista no sentido de que o patrimonio non só representa a identidade galega, sino que estamos asistindo nos días dos na contemporaneidade a unha histeria patrimonial. Temos un desexo de que todo sexa patrimonio, de que todo se convirta en patrimonio. Hai un desexo hipertrofiado de que todo ten que ser patrimonio reconhecido como patrimonio cultural. Podo colocar moitos exemplos etnográficos desta afirmación, se queren no. Neste sentido, a legislación galega vese acompañada tamén non só dunha redefinición conceptual, como tamén dun movimento social patrimonialista galego. É dicir, hai un régimen patrimonial galego tamén con un certo diferencialismo, e estes movimentos sociais patrimonialistas son moito activos e dinámicos. E para min, como antropólogo, estes movimentos son tanto ou máis importantes que os propios obxectos patrimoniais que reivindican. E reivindican tamén diferentes niveis identitarios, locais, globocais, nacionais, transnacionais ou internacionais, como o caso, por exemplo, de Ponte nas Ondas, ao reivindicar o patrimonio cultural galego-portugués. Unhas notas sobre a legislación que evidencian un pouco, que facen un pouco esta redefinición da idea de cultura popular e tradicional. Para alén de adoptar o concepto de patrimonio etnolóxico, o cal antes etnográfico, anteriormente etnográfico na lei de 1995, na lei de Patrimonio Cultural Galego de 95, dedica dúas páxinas e media de 114. Isto xa é importante porque aumentou unha páxina con relación á lei anterior. Pero tamén hai dúas novedades que me parecen moi importantes. E unha é que aumenta en espacio 2 páxinas e media dedicadas ao patrimonio cultural inmaterial e que ten un apartado propio. E tamén unha nota importante que é unha nova figura que xa viña incorporada en outras legislacións ibéricas como a asturiana, a andaluza ou a propia portuguesa, a cala galega copia moito, bastante, xa copiou anterior, era bastante copia, que é unha figura que tamén afecta moito ao patrimonio etnolóxico e é o lugar de valor etnolóxico e que integra diversos tipos de patrimonio e de forma empeza a relacionar transversalmente diferentes valores de recoñecimento do patrimonio cultural de Galicia. Xa para ir concluindo, unhas notas finais sobre a relación entre cultura popular, entre aspas, dita popular, e identidade nacional galega, identidade cultural nacional galega. Como sabemos e como se ten estudiado desde as ciências humanas e sociais en Galicia, a cultura dita popular pois foi sempre, pasou a ser un emblema tradicional da cultura galega. Aquí o debate que podíamos plantexar de hoxe se esa foto fixa ou esa sería unha adecuada para representarnos hoxe ou habería que facer unha imaxe máis cinematográfica en movimento, é dicir, raíces ou traveling ou viaxe. As identidades galegas son plurais, son representacións diversas, non é só a cultura popular como referente, hoxe en día temos moitísimos referentes. Podemos ver isto, por exemplo, a través dun análise etnográfico cuidado do anuncio de Gades de Vivamos como galegos. E, desde o punto de vista identitario, os escenarios de construción de identidade galega son diversos. Podíamos falar de cultura nacional galega, cultura nacional española, cultura popular transnacional, etc. E frente aos mitos do carácter nacional colectivo, tanto fixista ou esencialista, hai que considerar que esas identidades nacionais son plásticas, plurais, diversas, estratégicas e incompletas. Que, basicamente, as identidades nacionais son formas de organización social da diferencia que é sempre construída e incompleta.
Neste sentido, en Galicia temos varias visións desta identidade cultural e varios posicionamentos frente á cultura popular e frente ao patrimonio, o que diríamos o patrimonio etnolóxico. Por un lado, hai unha visión orgánico-historicista da nación galega, onde defende que somos galegos diferentes, a lingua, a historia, a cultura, a literatura, o territorio serían os referentes clásicos, con unha visión moi clásica na construcción nacional en Europa e en outros contextos globais. Hai menos unha visión racialista ou de nación, hai máis unha visión étnico-nacional e unha visión citadina da idea de nación. E tamén hai unha visión resistencialista e defensiva, sobre todo frente á identidade españolista, moitas veces, e hai menos unha visión proxectual ou unha afirmación asertiva dunha identidade nacional galega como proxecto non resistencialista. E frente a esa visión esencialista, sustantivista, cognitivista, convén adoptar hoxe en día unha visión máis interaccionista, relacional e procesual para entender mellor estas diferentes perspectivas da identidade cultural nacional galega e da posición que a cultura, o patrimonio etnolóxico adopta nel. Aquí podríamos falar de nacionalismo non só como ideoloxía política, para non confundir, sino como o que algúns autores chaman de nacionalismo banal ou como o antropólogo portugués Xosé Manuel Sobral chama de visión do mundo. Nacionalismo non como unha ideoloxía política ou como unha doutrina, sino como unha visión do mundo, como unha visión. Neste sentido, os galegos son tamén nacionalistas, e non son nacionalistas non no sentido só estrictamente de política partidaria, sino que comparten unha visión do mundo de nación galega. Non de nación galega como racial, niconacional, sino unha nación galega citadina, aínda que en niveles hai diferentes niveles de expresión desa identidade nacional, individual, familiar, de clase, social, estatus, no xénero, nas identidades locais territoriais, municipais, comarcais, provincial, nacional, estatal, europea e transnacional, donde, no meu entender, se poden entender ou analizar estas visións do mundo dunha identidade nacional galega. Polo tanto, o nacionalismo é máis unha expresión da identidade nacional e non o nacionalismo non é só un construto político partidario. Neste sentido, a veces se peca de reducionismos como pensar os nacionalismos como totalitarios e non como emancipadores. Nacionalismos se pensa máis como étnicos ou étnico-nacionais e non como cívicos, como o caso de Galicia, que é, no meu entender, integrador, máis participativo, máis inclusivo que outros, dependendo dos rankings, non exclusivo, incluso post-nacional, nun sentido máis de Habermas, a idea do concepto de post-nacional e tal vez máis intercultural ou intercultural e non exclusivo ou exclusivista. Frente aos nacionalismos tradicionalistas, racistas, hai nacionalismos tamén democráticos, libertadores e revolucionarios. Por moito que a veces se pense que o nacionalismo é todo un igual e só un e con os mesmos fins. En este sentido, en Galicia considero que hai ciclos de conexión e desconexión entre os partidos nacionalistas galegos e a cidadanía, pero a cidadanía, aínda que haxa desconexión con os partidos políticos, pois asume determinados elementos dunha identidade nacional galega. É o que eu chamo a veces nacionalismo de barriga ou que Beramendi chama de nacionalismo cívico ou que Ramón Villar está falando de nación cultural, bueno, que é un pouco a discutir. Aquí hai unha tensión ideolóxica entre un culturalismo regionalista e un diferencialismo político. Aquí sería para pensar, e os debates aquí pois son diversos, tanto no mundo intelectual e académico como na sociedade civil, con diversas institucións e organizacións sociales galegas. Se representa a cuestión, e xa para rematar, se a cultura nacional galega ou a identidade cultural galega na súa diferencia sería un capital ou representa un forte activo e capital social, político, económico para actuar nun mundo globalizado,
en parte ou non, ou se é despolitizada e desconstruída ou disfrazada de española por determinadas élites gobernantes para estar no mundo, non? E a identidade regional sería hasta que punto a identidade nacional galega quere ser regionalizada, subsumida por algúns como unha identidade de segunda división sumisa e leal ao marco estatalista españolista dominante, non? Eso sería unha cuestión, non? Xa para rematar, se levamos isto ao campo psiquiátrico, non? Como os psiquiatras leen algúns destes problemas, non? A bipolaridade, algúns falas de bipolaridade, Santiago Lamas de unha identidade difusa e borrosa, con determinados complexos e estigmas, con moitos lutos permanentes e inconclusos, a pesar de que hoxe en día temos fontes e referentes diversos de identidade nacional galega e hai unha nova cartografía cultural e novos xeitos de pensar a identidade cultural galega, ás veces son invisibilizados, son moitas veces invisibilizados ou son ás veces postos de lado polo poder dominante no contexto autonómico galego. Isto era un pouco o que quería compartir así, deixo vos algunhas imaxes. E sobre todo esta idea, me parece moi interesante outro día que circulou, pero nos como sintetiza algunha das ideas que afirmei anteriormente, como Estrella Galicia se promociona en catalán en Cataluña e en español en Galicia, ¿no? Con eses complexos, a veces, con esa mirada do contexto identitario, ¿no? Bueno, pois era un pouco o que quería compartir, creo que me estendí un poquinho máis, disculpad un pouco, pero bueno, creo que sairán as cuestións máis no debate. Moitas gracias pola atención. Moitas grazas ao profesor Xerardo Pereiro por ese esforzo clarificador para abrir esta mesa, non? Sempre é bo ter claro os conceptos e a evolución dos mesmos, non? Desta perspectiva teórica, imos pasar agora, se se quere, máis á perspectiva do traballo de campo, non? E para iso, a seguinte persoa que vai intervir é Olga Roma Santa Iglesias, que é socia da cooperativa Rexenerando, que ademais escolleu un enfoque moi interesante para a súa intervención, non? Que é preguntarlle sobre estes temas a colegas seus, non? E froito deso temos unha aproximación coral ao tema moi interesante. Cando queiras, Olga. Genial, pois moitas gracias, Prudencio, pola presentación. Non sei se se me escoita ben. Moi ben, moi ben. Sí, genial. Bueno, teño vos que confesar antes de comezar que estou algo presionada polo tempo, non por ese cachiño que nos dan. Comentábamolo antes con Lucía, que levamos meses ao final traballando neste artigo, neste tema. Para nós, en Rexenerando, foi toda unha viaxe, entón é como un reto ser capaz de transmitirvos algo, non? Igual queda así un pouco barullento, pero bueno, intentarémolo. Sí, comezar tamén por agradecer ás compañeiras de mesa, cas que compartimos reflexións e pan de lalín, cando se puido, tamén a moderación da mesa, e tamén a organización destas xornadas, por confiar en nós, que somos así un pouco rara avis dentro deste programa para, ao final, pensar e achegarnos a este tema. Para nós en Rexenerando participar nesta mesa foi un reto e unha oportunidade ao mesmo tempo. Unha oportunidade porque este é un tema que é moi importante para nós, a nivel vital, a nivel activista, a nivel profesional, e foi pois eso, como unha oportunidade de pararnos a pensar, que é algo que a veces na nosa profesión pois non atopamos moito tempo. Tamén un reto porque nós non somos investigadoras neste tema e, de feito, cando vimos o programa sentimos así un blups. Carai, non? Estar con toda esa xente que ten pensado tanto e que, bueno, 3 delas están hoxe aquí tamén. Tamén, creo que o citaba moi ben Xerardo, porque é un tema difuso e difícil, ou polo menos para nós foi, non? Esta combinación que nos presentaron. E incluso porque nós, na nosa cooperativa, cando traballamos con temas que teñen que ver con isto, chamámoslle máis ben memoria colectiva, que ainda non temos claro se é parecido ou é diferente, pero sí que nos obligou como a
colocar outras lentes e mirar cara a cultura popular, que é parecido pero diferente. Con estes vimbios, nós, como decía Prudencio, decantámonos por un enfoque socrático de nós só sabemos que non sabemos nada e vamos a participar, eso, dando resposta con máis xente, non? Para isto o que fixamos foi seleccionar a 6 axentes, tamén colegas, como decía antes, pero sobre todo traballadoras neste ámbito da cultura popular, desde os activismos ou desde pois, unha faceta máis profesional, axentes que admiramos, que para nós son un referente e que eran próximos, pois bueno, nos daba pois esa oportunidade, non? De preguntarnos ti que entendes por estes conceptos, ou ti, pois, que prácticas estás facendo aquí, que contradicións che veñen, que dúbidas, bueno, explorar un pouco máis eso, desde a nosa práctica, desde a nosa experiencia e desde as nosas intuicións, que a veces máis que reflexión xa veredes que son así como sentires, non? Sí, como tamén dese nivel. Bueno, que buscábamos por unha parte visibilizar, pois, sí, como un anaquiño de toda esa riqueza que hai no noso país en relación á cultura popular, e tamén dar resposta, aínda que sexa dunha maneira moi humilde, a como, desde parte da sociedade civil organizada, neste caso, pois estamos entendendo este tándem que va entre a cultura popular e a identidade galega. Bueno, non foi unha mostra representativa, nin pretendía ser un estudo así moi pormenorizado, simplemente como abrir unha xanela a esas formas de traballar, non? Os axentes, as persoas que entrevistamos para este pequeno artigo que veredes foron Fran Quiroga, investigador transdisciplinar e creador, María Velleira, socia traballadora de Maos e Innovación Social, Mauro Sanín, membro da Central Folk, que é un proxecto de investigación e divulgación da música galega, Adriana Pérez Villanueva, Sabela Iglesias e Pilar Abades, socias da produtora audiovisual Illa Bufarda, Sechu Sende, filólogo, escritor e docente, e María da Pontraja, educadora, pandereteira, contadora e activista da cultura popular. Non me dá tempo aquí de contarvos, ¿no? Como foron esas conversas tan ricas, no artigo sí que están recollidas así unha a unha cas principais ideas, pero sí que me parece importante eso, nomealas con nomes e apelidos, tamén os seus proxectos, agradecer que colaboraran con nós nesta liada, ¿no? Que creo que tamén para elas eran así como temas moi potentes e ao mesmo tempo nos que había moito barullo, e o que sí que vou facer é simplemente extraer algúns fíos en común, non? Que nós, pois eso, desde Rexenerando, despois de autopreguntarnos a nós como víamos estes temas e de ter estas 6 conversas, pois collemos un día unha parede, enchémola de posits e comezamos a ordenar, que era parte do que precisábamos, non? Como dentro dese barullo, ir vendo pois cales son os puntos quentes, onde hai máis tensión, que cousas se repiten, etc. Vou vos compartir simplemente tres fíos, creo que é interesante porque vou repetir moitas das cousas que comentaba antes Xerardo, só que desde os corpos, non? Moitas desas contradicións levámolas nós tamén cando traballamos con este tema. O primeiro dos fíos ten que ver cos estereotipos, e tamén o comentaba Xerardo, eu creo que non vou facer a proba agora de preguntarvos ás persoas que tedes por aí a cámara apagada en que pensades cando pensades en cultura popular e identidade galega, por non poñervos nun apreto, pero podedes imaginar a resposta. Eu creo que nós sí que non lo preguntamos nestas conversas, é moi interesante analizar aí os estereotipos no primeiro que nos ven, non? Que para nós era pois o baile tradicional, a música, os refráns, o antroido, os maios, todo este tipo de patrimonio, sobre todo inmaterial, non? Se analizamos esas primeiras expresións que se nos veñen, aí é onde podemos ver os estereotipos, porque normalmente son asociacións que están feitas con manifestacións máis relacionadas co pasado ou coas persoas maiores,
co rural, coas clases populares, feita polo pobo, que decía antes Xerardo, creación colectiva, en galego, diferente do resto, non? E como toda unha serie de asociacións que nun nivel inconsciente están operando pois tamén para nós, non? Eu creo que é interesante ver, e isto saía moito nas conversas, que iso é só unha parte da realidade do que é a cultura popular, e que nas marxes quedan moitas outras que tamén é interesante, bueno, pois máis urbanas, máis da mocidade, de creación máis moderna, interesante tamén pescudar por aí. Non é só que sea só unha parte do mundo, sino que é a parte do mundo menos valorada na nosa sociedade por moito que a nós nos pese. Porque falar do rural ou falar das persoas maiores é algo que na nosa sociedade ten menos rango. Non? Entón tamén aí enlaza con algo que comentaban moito na Illa Bufarda, que é o autoodio. E tamén explicar por que moitas persoas a isto de cultura popular ou identidade galega é como, ui, espera, non? Que non me interesa ir cara aí. Entón, sí, o tema dos estereotipos. Logo tamén a idea de transformación versus conservación, que tamén anticipaba antes Xerardo con ese cambio e permanencia. Eu creo que este é un tema moi interesante, que nos atasca moito, estamos moi enganchadas aquí, e moi enganchados, sobre todo no mundo da música tradicional, do que eu tamén formo parte por outros derroteiros, non? Porque hai moito este dilema entre a xente que viste o traxe tradicional, que canta as mesmas cántigas cantes, que non compón, sería como a voz da conservación, fronte á voz da transformación, non? Que é quen pois, emprega códigos de conducta máis actuais ou compón melodías e letras, non? Eso chega a veces a ser un debate, bueno, bastante caluroso, non? Nestes sectores. Eu creo que este é un dilema moi interesante, así despois de darlle unhas voltas, por dous aspectos. O primeiro, porque no fondo estas dúas polaridades de conservación e transformación, tal e como nos as vemos, no fondo, o que parten é da mesma sensación, que é o medo á extinción, un medo atávico a deixar de existir. Desde unha parte dice, se non conservamos nada, diluímonos neste mundo global, e da outra parte dice, se non cambiamos nada, non imos chegar á xente máis nova, non imos incluir a outras persoas. Entón, hai como esta especie de loita, xa digo, eu creo que por un medo común a deixar de ser, non? Que é como algo así como moi grande. E por outra parte, igual esta é unha conclusión así un pouco zen, pero que a nós tamén nos serviu, é que estas dúas polaridades son sas e necesarias nun terreo como este, porque ao final, como falábamos antes, falar de cultura popular galega é falar dun terreo de negociación co pasado e de negociación entre xeracións, non? Que aí o que temos é que ir construindo cada unha en cada momento o terreo no que nos sentimos, por unha parte, conectadas con algo máis grande que a nós, cunha comunidade, co pasado, con outras persoas, neste caso galegas, e ao mesmo tempo representadas no que somos hoxe, non? Que non é o mesmo que o que fomos hai 100 anos. Eu poño o exemplo de cando facemos as orellas do antroido pola receita tradicional, pero en vez de fritilas en pingo, as fritimos en aceite de oliva 0,4, non? Pois aí estamos negociando constantemente, ainda que moitas veces sexan cousas moi invisibles para nós, non? Estamos aí movéndonos. Entón, xa digo, para min son dúas polaridades sas, necesarias e que todas as persoas temos, non? E o último dos fíos xa sería que, efectivamente, este é un tema no que temos moito barullo, incluso as persoas que traballamos con el ou que nos organizamos para defendelo. Ese barullo vai asociado a moita emoción, que é algo que tamén estaba moi presente nas conversas, non nos deixa indiferente, súbenos a temperatura. Eu creo que Celso despois conseguirá tamén ir aí á fibra sensible e igual facervos emocionar, non? Eu creo que isto ten que ver, e nos chamamos neste apartado a ferida, non? Con que se somos capaces de vernos cun pouco de distancia, veremos a unha comunidade que loita por sobrevivir nun contexto moi difícil, igual que moitas outras comunidades indígenas do mundo. Primeiro, por séculos de españolismo, que nos modelaron a mirada de nós mesmas dunha maneira super profunda, non? Super colonial. Segundo, por un contexto de capitalismo global que arrasa a diversidade cultural e que, sí, tamén o colectivo. E terceiro, e para nós moi importante, porque temos un xenocidio sin elaborar, que foi Antonte, que é a guerra e toda a represión da posguerra,
e que, en concreto, nestes temas de cultura popular e identidade galega, como sabedes, desplegou todo o seu abanico de violencias para intentar facelas desaparecer, exterminalas, non? Entón, isto a nos permítenos entender mellor por que é un tema tan visceral para moita xente, investiguemos ou non investiguemos nesto, e porque moitas persoas, aínda que parece, non, que a cultura popular poida ser algo lixeiro, alegre, que ten unha parte festiva, pois tamén ten outra que é, bueno, máis profunda, máis dolorosa e que conecta con isto que tamén comentaba Xerardo, dese loito permanente, non, que xa digo, creo que é común a moitas comunidades indígenas do mundo e sí que nos conecta ao final. E xa para rematar, e non excederme, quería rematar cunhas palabras de Fran Quiroga, un dos axentes entrevistados, que el decía que este contexto global, non, ou de globalización, non ten por que levar necesariamente á aniquilación da nosa cultura popular como galegas, non? El decía que se cadra agora imos precisar máis que nunca algo que aferrarnos nesta, sí, como neste contexto así tan líquido. Bueno, eso pode ser que estas manifestacións pois teñan máis forza da que imaginamos. Eu creo que tamén así o demostran moita da riqueza das iniciativas que hai na sociedade civil, no? Cas que tamén remataba Xerardo, e que moitas saen citadas nas conversas, porque ao final estamos falando de pertenza, estamos falando de comunidade, estamos falando de temas que son esenciais ao ser humano, por moito que o capitalismo nos queira convertir en individuas autónomas, isto está nos facendo mal, está nos enfermando, está nos facendo infelices, entón eu creo que, bueno, que hai marxe para a esperanza. Non será xa unha cultura popular ou unha identidade monolítica, non seremos só galegas, seremos moitas máis cousas, pero eso non implica que non seamos galegas tamén, non? Sí, xa para rematar, Lucía despois vai facer unha mirada así máis crítica, non? E desde os feminismos, e nós creemos que nos feminismos temos moitas das receitas para achegarnos tamén á cultura popular, non? Porque é un movimento que foi capaz de identificar as violencias, de deconstruir estereotipos, de decolonizar a mirada, e isto é algo que tamén necesitamos facer neste ámbito, non? E sobre todo que toda esta violencia, dificultade non nos paralice, e nos permita ver que temos unha parte de axencia, non, colectiva e tamén persoal neste tema. Ai, que presión. Tic, tic, tic. Sinto aí o reloxo. Xa está, xa acabou. O resto para o debate. Moitas gracias. Moitas gracias, Olga. Bueno, e imos seguir un pouco profundizando. Empezábamos coa perspectiva teórica, metémonos máis xa no traballo de campo, coa chega de Olga. E imos agora co terceiro membro desta mesa, que é Celso Fernández San Martín, poeta e contacontos. El vai nos facer a súa achega, está centrada no que é a súa profesión de contacontos, non? É unha achega ás identidades desde a perspectiva oral, non? Houbo na súa intervención, que xa tivemos os membros da mesa a oportunidade de ler, que me gustou moito e penso que é un resumo perfecto da súa intervención. Cando el di: o meu oficio ten, polo tanto, o meu bebedeiro na cultura popular que foi. E xa é ben significativo que diga que foi, e non que é, non? Pero para iso escoitamos a súa intervención, que seguro que será tan deliciosa como o pan de Lalín que nos traía cando estas conversas aínda podían ser presenciais antes da distopía na que vivimos, non? Cando queiras, Celso. Moi ben, po pan que mal nos fixo o Covid. Moito. Nada, para min foi un prazer e unha carreira de obstáculos todo este tempo que estuvemos pensando e traballando, por desgracia, máis individualmente que en grupo, como se pensaba ao principio, pero todos os contactos que fomos tendo con Xerardo, contigo, Prudencio, con Lucía e con Olga, para min foron maravillosos, moi enriquecedores en moitos aspectos que a min se me pasaban desapercibidos.
Bueno, mostrar agora a punta do iceberg, non? De todo o que significa traballar en común sobre un tema. Eu vou intentar ser moi breve. Se podo facer menos dos 10 minutos, farei. Non vou saltar por riba de todo como eu conceptualicei o cultura popular e entidade, sociedade civil, que xa Xerardo fixo un traballo brillante sobre iso, non? Do que eu aprendí moito a acotarme, a saber onde poñer os pés. Quería facer, máis alá de pensar esa visión que decía Xerardo, que algún sector ten da cultura popular como un espacio de nostalgia permanente ou de loito inacabado, e a partir de aí facer como unha ideoloxía e reivindicar un mundo que xa non é. Gústame máis a idea de porque hasta que vivín eu da cultura que recollín e xa non é, pois que era eran uns modos de vida que máis que monolíticos eran moi fluctuantes, dependían de vivencias dentro dun campo menos variado que é a sociedade actual, pero que se daban vivencias moi diferentes, expectativas moi diferentes, que moitas veces, cando se fala de cultura, acabaron, eso sí, facéndose estatuas dunhos determinados aspectos e esquecendo outros aspectos que para min son ainda máis interesantes que os que se chegaron a engrandecer ou nos que nos chegamos a recoñecer como cultura. Pero eu quería realmente, desde a miña aportación, facer non unha reivindicación do pasado, senón unha reivindicación do presente. Nin do futuro, tan sequera. Do presente. Pero é unha reivindicación do presente na que non, por desgracia, estamos representados todos. Dado o meu traballo de recolledor de historias de vida, sobre todo, dado o meu oficio de narrador oral e dado o meu oficio, non digo que foi, inda que xa non o exerzo, pero que si era vocacional para min, que era o traballo de animación sociocultural nunha residencia de persoas maiores durante 10 anos. Na sociedade actual non existe unha negociación co pasado como nomeaba Olga, por parte dos vellos, non? O sea, somos certos suxeitos que, sobre todo, nos movemos no ámbito da cultura, que negociamos nos co pasado como unha moeda, pero os suxeitos dese pasado, que aínda son contemporáneos nosos, non teñen lugar ningún hoxe en día de negociación. E aquí estamos falando, desde o meu punto de vista, dunha anulación cultural completa da vellez dentro da nosa cultura e dentro do capitalismo global, vamos, máis alá dos vellos millonarios ou da esa que se chamaba alta cultura, a cultura popular, que é a cultura de convivencia, a que se crea e se recrea no día a día por persoas que se poden ter e tratar como iguais, e pois non existe. A min eso dame moita lástima, precisamente porque eu traballo con materiais que recollo ainda frescos desta xente, pero que son persoas que simplemente están sobrevivindo nunha cultura que non lles deixa ningún lugar para ser eles, ser como queremos ser nós, non? Que nos escoiten, que ter decisión política, ter esperanzas, ter ilusións, ter traballo, ter un porqué dentro da sociedade, me parece que non, para a maior parte da xente maior non existe ese lugar. E entón eu, no meu traballo, intentei buscar algún elemento que de exploración propia e práctica
no que eu vin que había, por exemplo, dentro do espacio comunicativo que eu establecín con xente maior, que eu vin que había certos saberes que se perderon, se tiraron ao tacho, con toda o que era a cultura agraria tradicional, que tuvo un desaparecer natural, unha morte natural, por outro tipo de cultura, pero houbo desaparicións de contidos culturais que para min serían salvables e necesarios para hoxe en día. E un é, por exemplo, o coñecemento das aves, do que falo no meu traballo. Unha vez que eu fixen un traballo con rapaces de 5 ou 6 anos sobre o coñecemento patrimonial das aves que tiñan, e ao mesmo tempo, en paralelo, pretendía establecer un vínculo comunicativo deles coas persoas maiores da residencia. Fixen este mesmo traballo con esas persoas, estando xuntos todos, non? E o resultado foi tremendo, foi de as persoas maiores tiñan un coñecemento así en varias sesións e de viva voz de unhas 50 e pico aves coas que convivían e coñecían do seu ámbito, pero non só coñecían os nomes, coñecían os cantos, non todos, pero entre todos completaban o panorama. Coñecían os cantos, coñecían se eran estacionais ou migratorias, arredor delas había contos, lendas, había ditos, había cánticas, había metáforas, arredor delas había un coñecemento das estacións do ano, había un porqué da convivencia con unhas e non con outras, había o saber como aniñaban, como eran os ovos, porque a un escribinte se chama escribinte, nunha sociedade que a maior parte da xente non sabía escribir, identificaban que un paxaro si sabía porque os ovos eran todos escritiños así por fora, non? A casca. Bueno, un montón de coñecementos que os presentaron ali non como cousas esquecidas para eles, senón como que iso é o que ten a memoria dunha persona maior cando se está resumindo a sí mesma o que sabe, que o que che conta a min sempre me chama a atención que sale pola súa boca como fresco, como se acabara de pasarlle hai 5 días. E entón vimos que os nenos nada, non sabían de pasearos patrimoniais, creo que 5 ou 6, nada máis. E a pregunta era en que momento esta sociedade entendeu que o que sabían as persoas maiores, a este respecto, que é un exemplo entre outros moitos, non tiña valor ningún, onde foi que se romperon eses momentos en que os vellos podían transmitir algo deses coñecementos aos máis novos, e despois a pregunta clave, se realmente é prescindible todo ese coñecemento, e volvemos ao concreto do coñecemento das aves, para a sociedade actual, se é prescindible. E evidentemente a resposta é que sí, que é plenamente prescindible, podemos non saber nada de paxaros e vivir perfectamente. Pero bueno, aí arraigamos tamén coñecementos actuais nos que se sabe que as aves son bioindicadoras nun momento de cambio climático, en que os movimentos ecoloxistas nacidos xa hai moitos anos, pois xa pasaron a formar parte do organigrama dos estados, en canto pasaron a formar de políticas, fanse leis de protección, de mellora. Bueno, pois non é tan banal o coñecemento das aves polo común da población como parecería indicar que este coñecemento se rompeu clarísimamente a súa transmisión entre as persoas máis vellas e as xeracións máis novas, co que ten de desgracia de que bueno, se é importante un conto, máis importante é porque alguén cho contou houve un momento en que estuvestes xuntos. E isto decía moi ben Xosé Manuel Cid da Universidade de Educación Social do campus de Ourense, que un día fíxonos un artigo tamén para este campamento interxeracional que tuveramos na residencia, e o artigo titulouno "Algún día os vellos e os nenos volveremos medrar xuntos", que me pareceu moi significativo.
Creo que xa estou chegando ao límite do tempo, non? É flexible, é flexible. Sí, bueno, 3 minutiños máis. Quería poñer outro exemplo para ter dous. Este sería o primeiro sería un coñecemento quería identificar como volátil, dado que era sobre as aves. Pero gustaríame, xa que a identidade sempre estuvo moi ligada ao territorio, á propiedade, o vínculo coa terra que sempre estuvo aí no noso imaginario colectivo. Bueno, pois para min o coñecemento do territorio sempre foi importante e hasta para unha sociedade global no que unha persona pode facer a súa vida sin pisar terra prácticamente ou sin decir esta terra é a miña. Curiosamente, a población que non nos movemos do sitio, que temos un lugar de vivir que sigue sendo moita no mundo, ten que valorar o sitio de onde é o sitio onde vive, porque corre o risco de que se el non o valora, ninguén de fora lle vai vir valorar. Nun contexto, xa digo, global, capitalista, en que todos temos exemplos de, nos vimos agora aquí en Lalín, de loitar durante 5 anos contra a Fenosa para que non pasen polo medio dun bosque centenario unha rede de alta tensión abrindo un frente de 70 metros de ancho durante máis dun kilómetro polo medio do bosque. Por que? Porque podían facelo soterrado, pero non querían. Quero dicir, se os movimentos de capital e os intereses económicos se meten encima do territorio e para ti o territorio é descoñecido ou non é importante, realmente ti non estarás en condicións de facer unha defensa de nada, nin de ti mismo. Nese sentido, sí me parece importante a identidade ligada ao territorio. E aquí teño este exemplo tan sencillo como é chegar a un colexio do rural, preguntarlle onde hai tesouros enterrados, e non saberme decir 25 nenos e nenas de entre 7 e 12 anos de nin un só relato de tesouros, cando eu me poñía no tellado da nosa casa, na cacharela, e identificaba os puntos cardinais con puntos intermedios según a localización dos tesouros que a mí me foron dicindo meus avós. No caso de Don Ramiro, cando abriron a carretera para Pontevedra, na cima do Candán, aquel na Fonte da Nugalla, en Bermés, todo eso para min era coñecemento do territorio. Entón, aí vemos a ruptura tamén deses coñecementos, non se transmitiron. Coincide claramente coa chegada dos medios de comunicación, da televisión, principalmente. E entón, foi moi sinxelo, eu dixen aos rapaces, bueno, pois, ida á casa e volvede ao día seguinte, traede, preguntade, onde hai ou houbo apareceron tesouros aquí na vosa zona en Cercio. E ao día seguinte cada rapaz traía unha historia de tesouros. Puxo ali en común e finalmente localizámola nun plano. Bueno, pois dun día para outro, sin máis nin máis, o territorio no que eles vivían todos os días da súa vida, hasta ese momento, pasou a ser significativo. Que non é tontería ninguna. Significativo. O sea, que lles tiña sentido de repente. Máis sentido do que lles tiña o día anterior. E podían salir á ventana do colexio e identificar puntos polos lugares de referencia que lle acababan de decir na casa, e cada un ali compartindo entre todos, do lugar onde vivían, e ao mesmo tempo tiñan un motivo de orgullo e de saber que lle poder ensinar a calquera outra persona que non fora dali, como cousa de mérito. Nada, quería rematar con unha anécdota. Que a mí me pareceu moi bonita, que me contou un profesor da Universidade de Santiago que se chama Foucault, e me fixo recordar este paso de costumes de sociedades tradicionais, polo menos o que eu vivín aquí en Lalín, a unha sociedade distinta como é a doxe, pero cousas das que decía ao principio me parece a min que non que se poderían conservar ou que teñen un valor, ou como decía Xerardo, que as cousas do pasado hai que pasalas por un filtro ético, para non son todas boas, por suposto, pero aquelas hai algunhas que son millores que outras que nos veñen. E este caso era cando pasa un enterro pola rúa principal de Lalín, hai 3 locales que apagan as luces, pechan as portas
e un deles é unha cafetería, e vence, se ten a terraza posta, as sillas, o respaldo contra a mesa, en sinal de respeito ao difunto, máis á familia, máis aos acompañantes. E Foucault, este profesor da universidade, contoume a min que cando morreu o seu avó, cando o sacaban pola porta da casa, que iba a ser a última vez que iba a sair da súa casa para non volver a entrar, houve un veciño que foi polas cortes poñendo de pé os animais, tamén en sinal de respeto. Moi ben. Pois deixasnos así como... Parece un político, verdad? Fixen así unha... Non nos deixas indiferentes. Apaixonado. Iso seguro, moi ben. Moitas gracias, Celso, moitas gracias. Bueno, despois de escoitar a Celso, imos xa cara a última intervención, que vai ser responsabilidade de Lucía Oca González, antropóloga da Universidade de Trás-os-Montes e Alto Douro. Lucía xa, desde o comezo desta mesa, xa nos avisou que nos ia chegar as identidades esquecidas, silenciadas, ou como ela gosta de dicir, nas que se moven nas marxes, non? Por aí vai. Ela escolleu 3 exemplos desas identidades esquecidas, identidades nas marxes. A primeira, a da muller, a das mulleres. A segunda será as afrogalegas. E a terceira é a das xitanas, non? Cando queiras, Lucía. Hola, boa tarde, grazas, Prudencio. Bueno, pois vamos aló. Comenzamos tamén agradecendo pois a organización por nos convidar, ao Xío Breogán e a Dolores Villanueva, ao Museo do Pobo Galego e ao Consello da Cultura e, sobre todo, a Prudencio como coordinador da mesa e a miña compañeira e 2 compañeiros que, a pesar da COVID, pois creo que conseguimos facer algo, non? E, polo menos, tamén crear unha moi boa relación entre nós. Como ben di Prudencio, eu, digamos que, cando me convidaron a facer parte desta mesa, pois non sabía moi ben que iba a facer e me deu por pensar aí nas marxes, non? Por tanto, bueno, xa vos falou el dos colectivos que escollín, despois de moito pensar, e o que vos vou a intentar transmitir é, a través máis ben dun camiño etnográfico, non teórico, no que intentarei ilustrar a través destes 3 casos concretos algunhas contradicións ou paradoxos ou incluso exclusións da identidade galega no contexto de un mundo globalizado do século XXI. Podemos falar de identidades nas marxes, excluídas, instrumentalizadas ou manipuladas. Só decir brevemente que considero as identidades en plural e do mesmo xeito que comentou antes brevemente Xerardo Pereiro, o meu compañeiro, cando dixo que as identidades son algo plástico, estratégico, variable, contextual, situacional e complexo, e que as identidades existen como resultado de procesos dialécticos e sempre van a supor a existencia de un outro ou dunha outra. Se non hai ese outro, non hai identidade. Tamén terei como punto de partida a idea de que a identidade se insire nun campo moi escorregadizo, algo que tamén xa foi dito, e que nela se entrecruzan elementos emocionais, simbólicos, tamén definicións científicas e tamén intereses instrumentais máis políticos. Pensei entón nestes 3 colectivos, tendo en conta 3 elementos estruturantes das identidades colectivas, os que se consideran sempre máis importantes, que son o xénero, a raza e a clase social. Os 3 colectivos que escollín pois teñen en común ter sido excluídos, cando non instrumentalizados ou marginalizados do corpo social ou das estruturas representativas do poder na sociedade. Algúns destes colectivos continúan invisíveis, pero outros, a través da luta e dos movimentos sociais, conseguiron non só visibilizarse, sino tamén pasar a facer parte da identidade galega desde a súa propia definición identitaria. Digo, por última vez, que non é unha cuestión de debates teóricos e que me vou a tomar a licencia de considerar a identidade tanto na vertente do nacionalismo cultural, do que parece aínda perdurar unha serie de rasgos un pouco monolíticos e estáticos, como ao nacionalismo político.
E vamos aló co primeiro colectivo. Non é un colectivo minoritario, é un colectivo tradicionalmente minorizado, somos as mulleres. É o primeiro colectivo que vou abordar. Si pensamos na identidade galega ou no seu discurso histórico dominante, pois o que nos ven á cabeza, a min polo menos, son unha serie de señores barbudos, referentes masculinos, tanto na vertente cultural como na política, e no medio deles unha figura excepcional, unha figura que encerra un carácter mítico, que é venerada polo pobo galego, que ten un absoluto consenso como figura de cohesión do noso pobo e que pode ser considerada tamén representante simbólica da cultura galega. Rosalía de Castro, obviamente. Rosalía ten sido caracterizada durante décadas como, e abro con aspas, ¿no?, abnegada, iletrada, sufridora, naiciña, resignada, santiña ou chorona. Un século despois da morte de Rosalía, nos anos 80 do século XX, a súa biografía e a súa obra literaria comezaron a ser analizadas de forma crítica por estudosas feministas, nun proceso que aínda hoxe continúa e que aínda nos continúa a desvelar outras Rosalías que tiñan permanecido ocultas cando non invisibilizadas. E aquí hai moitas autoras que non vou a citar porque teño pouco tempo, pero que despois podedes ir ver no artigo escrito. O traballo de revisión da biografía e da obra de Rosalía comezou por desvelar o que se chamaban tópicos ou que se consideraron tópicos e falsedades, como os que acabo de enumerar, e que nos ofreceron unha nova Rosalía alternativa e antagónica anterior, unha Rosalía, e abro outra vez aspas, feminista, consciente, revolucionaria, complexa, poliédrica e transgresora. Por un lado, a revisión da súa biografía deixou patente que Rosalía, na súa vida persoal, non foi unha resignada esposa e nai, cumpridora dos papéis de xénero vixentes, nin siquera para as escritoras da súa época. Por outro lado, clarificouse o papel de Manolo, como lle chamaba ela, seu marido, seu home, que xa en vida dela iniciou un proceso de canonización da escritora nos moldes da crítica patriarcal. E esta canonización levou a unha mutilación da súa obra, que levou a que se ocultasen os escritos abertamente feministas, como Lieders, Las literatas ou La hija del mar, que están escritos en castelán, pero son parte da obra rosaliana. Por outro lado, o proceso de restauración da obra de Rosalía, a súa despatriarcalización, posibilitou a partir dos anos 80 que as escritoras, as novas ou xóvenes escritoras daquela altura, se encontraran con Rosalía, pois durante as décadas anteriores non era moi atractiva para as escritoras polo seu carácter mítico e patriarcal, non?, que acabamos de falar. Sobre todo a partir dos anos 90 hai unha nova aproximación a Rosalía desde a sororidade e desde a amizade que permitiu, por un lado, que esa Rosalía que se reivindica xa non só como galega, sino como unha máis das grandes escritoras feministas occidentais, acabe por ser, aínda o día de hoxe, unha figura legitimadora das escritoras galegas, que, polo que se ve, continúan a luitar en contra da súa subalternización. Como dixo Pilar García Negro, nos están a mostrar unha Rosalía e nos continúan, e é un proceso que continúa, como aquela que rebenta as costuras do traxe. Mostráronos un traxe e resulta que ela rebenta ese traxe por todos os lados. Por tanto, esta figura que leva, ou que eu creo que é unha figura que nos representou e nos representa as mulleres como símbolo da identidade galega, pois foi manipulada ou instrumentalizada ao longo máis dun século para mostrar as mulleres galegas a través do prisma dos estereotipos de xénero, ocultando a cara ou o rostro máis rebelde de Rosalía. Estas propostas das estudosas feministas pasaron á sociedade civil e converteron a nova imaxe de Rosalía, abertamente transgresora e feminista, nun ícone da sociedade galega, nun símbolo da Galiza feminista de hoxe, capaz de producir identidade, capaz de conectar a varias xeracións de mulleres galegas en torno da súa imaxe, unha imaxe que abandonou a cor cincenta e que hoxe luce chea de cores. En segundo lugar,
outro colectivo. Bueno, esta historia de Rosalía nos mostra a identidade manipulada ou con unhas certas ocultacións, non? Agora voume referir a un segundo colectivo que se pode simplificar unha posición nos marxes da identidade galega. É o colectivo formado polas persoas negras que dende hai xa décadas fan parte da nosa sociedade, sobre todo en certos lugares, como onde me encontro. Eu estou vos a falar desde a Mariña, desde Viveiro, pero na Mariña desde hai 42 anos temos presenza negra continuada. Empezarei con unha frase. Somos negras, somos galegas. Estas afirmacións foron ditas por integrantes dun colectivo, o colectivo Afrogalegas, que naceu na Coruña en 2018. Por que esta necesidade de reafirmarense negras e galegas ao mesmo tempo? Será que non se sentían recoñecidas nas dúas dimensións ou non se sinten? Quen son estas afrogalegas? Si pensamos neste termo, o termo afrogalegas ou afrogalegos, ou na voz afro, que, por certo, está ausente no dicionario oficial normativo da RAC, pois podemos encontrar unha primeira referencia en 1994 como título dunha reportaxe no xornal El País realizada por Xoán Hermida, que posteriormente, en 2002, foi replicada por Manolo Rivas na revista semanal tamén del País, e que levaba na capa un xoven negro vestido co traxe tradicional galego e unha gaita. Hai algún outro exemplo, pero son semellantes. E en todos os casos, este conceito, que non ten definición, como os decía, se utilizou para referirse concretamente a un colectivo de persoas negras, os fillos e fillas dos migrantes de orixe caboverdiana que residen na Mariña desde finais dos anos 70 e que son a comunidade negra máis antiga na Galiza. Con este colectivo eu traballei desde 1998, teño feito unha longa investigación desde o momento en que levaban 2 décadas entre nós. A pesar de que actualmente hai máis colectivos afrogalegos, temos xente senegalesa, por exemplo, de outros países, a presenza negra na Galiza continúa a ser sempre simbolizada pola comunidade caboverdiana. E Burela, que é o lugar onde máis xente caboverdiana ou con orixe caboverdiana vive, aparece sempre recorrentemente nos medios galegos e tamén españois como lugar que exemplifica a inmigración nunha terra de migrantes. Parece que esta comunidade, a máis antiga no país, ten servido para alimentar un mito que, desde a miña perspectiva, goza de moi boa saúde. E este mito di que o pobo galego, con unha historia de migración secular, que é un elemento estrutural noso, pois o pobo galego emigrante é moi acolledor das persoas inmigrantes, precisamente pola nosa experiencia migratoria, e o pobo galego integra unha sociedade sen lugar para o racismo. Bonita idea. Burela ten sido apresentada sempre como unha vila modélica respecto da integración e ten sido instrumentalizada esta idea en beneficio dos políticos coa connivencia dos media. Ofrécese unha imaxe idílica das relacións interétnicas na localidade que eu, nos meus traballos, din en chamar integración perfeita. Perfeita porque oculta unha serie de discriminacións ás que os migrantes e os seus descendentes son suxeitos, nomeadamente nos colectivos racializados, e teríamos outros, como indígenas peruanos ou colectivos asiáticos como indonesio. O debate sobre o racismo en Burela é o grande tema tabú. É un tema evitado cando non directamente negado, aínda que van xurdindo voces cada vez máis, sobre todo do colectivo de descendentes, que cuestionan a inexistencia do racismo e queren colocar este tema na xenda política, como fan as afrogalegas. As miñas investigacións e o meu coñecemento de primeira mão etnográfico desta comunidade ten mostrado unha serie de sombras que non me vou a poder deter moito nelas, pero sí unha serie de sombras nas relacións interétnicas en Burela, moi lonxe da idea de modelo, que parece responder máis a un desexo este modelo que a realidade. Por un lado, temos un ámbito local laboral segmentado, estreito e explorador para homes e para mulleres migrantes. Temos uns direitos de cidadanía moito estreitos tamén recortados, que se encuadran nunhas leis racistas e nunhas políticas migratorias que limitan a cidadanía.
E, por último, tamén poderíamos falar das alertas xurdidas nos últimos anos, xa décadas, sobre o insuceso escolar do colectivo descendente que impede a mobilidade social e que nos mostran tamén unha educación impregnada de preconceitos racistas. Entón, lonxe dun modelo de integración, eu diría que a análise do modelo de convivencia en Burela nos mostra unha imaxe de modelo de separación, un modelo onde varios grupos diferentes coexisten sin se misturar nun mosaico no cual hai grupos sociais con relacionamentos pechados e só se relacionan nos ámbitos obrigatorios, como pode ser o traballo ou a escola, ou nos ámbitos cotidianos, que poden ser o supermercado, o bar ou a rúa. Proba desto todo é a escasísima existencia de crianzas mestizas, nenos e nenas afrogalegos, biolóxicamente, que creo que en tantos anos, en 40 e tal anos, non pasarían das miñas dúas maus, si é que chegan. Hai máis de 20 anos, cando empecé a traballar en Burela, coñecía dúas nenas que tiñan a volta de 10 anos, hoxe son mulleres, descenden de parellas caboverdianas, naceron na década de 80 e ambas falaban criolo, que era a súa lingua nai, e galego. Unha delas, Artemisa, naceu en Cabo Verde e a outra, que é Sonia, naceu en Burela, onde ambas se criaron. Cando as conocín, non querían saber nada de Cabo Verde. Decían que África, Cabo Verde era pobre e que non había tal e que non había cual. Moitos anos despois, estas dúas rapazas, hoxe mulleres, fan parte ou fixeron parte da creación do grupo Afrogalegas, ao que me referín antes. Para mí, elas hoxe son exemplo real da posibilidade de integrar dúas dimensións culturais que facían parte delas nunha identidade fluida e aberta, que é un proceso, crear esta identidade aberta e múltiple, digamos, que non está ausente de tensións e de conflitos. Ambas, Sonia e Artemisa, conseguiron sobreporse ao racismo e ás desigualdades sociais, construindo unha identidade fluida, por tanto, na que confrontan e suman as dimensións da súa existencia, como, ademais desas culturais, pois ser mulleres ou nos últimos anos dando destaque á negritude, que as ten levado ao activismo antirracista, a ambas. Ben, botando a vista atrás, procurando exemplos sobre a negritude e a cultura galega, pois lembreime do negro Panchito, un relato dos que Castelao incluiu no seu libro Cousas en 1929. Castelao, por tanto, considerado o pai do nacionalismo galego, penso que é o relato inaugural da presenza negra na sociedade galega, un negro que era traído como que trae unha mala ou cualquier outro obxecto e que ten que ver coa nosa experiencia migratoria nas Américas, na que, por certo, compartillamos posicións e moitas experiencias con traballadoras e traballadores negros que tamén foron as maus de América, como a nós. Se pensamos nos escritos na identidade do pobo galego, é fácil, como decía antes Xerardo, nos primeiros tempos identificar elementos racistas, nomeadamente destas cuestións da identidade galega identificada con trazos biolóxicos, etc. Podemos citar a Murguía ou a Risco. No caso de Castelao, hai traballos que conseguiron un pouco explicar como Castelao se foi desvinculando destas posicións bioloxicistas, digamos, ou racistas, e que se foi desvinculando do pensamento de Risco, dando primacía á lingua sobre os elementos biolóxicos como elemento sustentador da identidade. E eu aquí me levei unha sorpresa. Investigando, buscando documentación para construir este artigo, ou, sí, esta intervención, encontrei un artigo de un británico, Craig Patterson, que traballou no que el chama o tránsito ou a redención de Castelao, con base nos escritos públicos e privados de Castelao e tamén na súa obra gráfica. Patterson nos fala de un proceso no que Castelao pasou dun pensamento sobre a negritude, unha evolución no seu pensamento, desde un pensamento abertamente racista a outro claramente antirracista. O primeiro, o pensamento racista, que eu digo, descoñecía, foi plasmado en textos nos que afirma, por exemplo, a inferioridade da raza negra,
expresa repugnancia, por exemplo, respecto da mestizaxe, di que nunca se casaría con unha muller negra, etc. Non é necesario explicar máis. O que non consigue Castelao nesa altura, que son nos anos 20, 30, primeiros 30, é aplicar ao pobo negro ou atopar paralelismos na subordinación colonial entre galegos e negros. Ele está a aplicar toda a cuestión colonial ao pobo galego e non ve que no caso dos negros pois hai tamén esta subordinación. No tránsito que relata Patterson é moi interesante como Castelao un día, digamos, cae da burra, que diríamos nós. Xogou un papel moi importante a experiencia que Castelao tuvo de primeira mão na sociedade norteamericana, nas viaxes como enviado da República na procura de solidaridade nos anos 38 e 39. Castelao experienciou unha serie de episodios de racismo cotidiano e que están nos seus diarios eses que foran a base da escrita do Sempre en Galiza e que só se saíron ao público hai pouco tempo e non son moi conocidos, e vou vos ler un bocadiño do que Castelao escribiu. Todo isto pensaba eu, e non nego que a separación de razas coincidía cos meus instintos de pureza e perfección. Pero nos Estados Unidos sentín primeiro unha enorme compasión polos negros e máis tarde un desexo de matar a miña repugnancia por eles. Agora avancei máis e sería capaz de trocarme líder das reivindicacións negras e en defensor desta raza. O día que despertei a este sentimento foi o 1 de setembro de 1938. Percorríamos o estado de West Virginia, onde os negros aínda non son perseguidos como no sul, e na porta dun bar aldeán onde comían e bebían uns cantos bárbaros, brancos, albisquei este letrero na porta. Só brancos, whites only. Agora sinto-me irmán dos negros. Ben, é un relato para mí moi interesante e coincido, vou intentar ir acabando, coas conclusións que di Patterson no seu artigo. Este proceso de evolución de Castelao tan interesante, ou que a mí me parece tan interesante, podería, no canto de estar ocultado ou aí escondido como unha vergoña, podería actualmente servir de exemplo da presenza estrutural do racismo na sociedade galega. Podería ser unha preciosa ferramenta pedagóxica tan necesaria nos tempos de fascismo que nos ameazan. Exemplos como este de Castelao e a súa redención brindarían a posibilidade de libertármonos do racismo dunha forma consciente. Voltando ao inicio deste apartado e utilizando as palabras de Artemisa Semedo, unha daquelas nenas de Burela e unha das creadoras de Afrogalegas, según ela, o colectivo Afrogalegas existe porque na cidade que vivimos, a Coruña, non se nos facía sentir como galegas. As propias palabras de quen se sente tratada de forma racista poden e deben servir como exemplo de que a mudanza de pensamento de Castelao aínda ten que ser transitada por unha parte da sociedade galega. Negar o evidente en termos de integración e racismo só pode levar a que un problema que podía ter sido solucionado há moito tempo se continúe a lastrar. E parece que, además de, ou en vez de adiar a súa solución, o que deberíamos facer é percebermos que podemos ser escravas e escravos nun contexto, mas tamén e ao mesmo tempo podemos ser amas e amos noutro. E isto, claro, é doroso, pero é necesario. Tiña un último exemplo que xa non me vou a meter nel, que sería o da xente xitana, só decir que é un grupo que lonxe de estar ser vestido como galego, como aquel afrogalego na portada del País, isto sí que non lo imaginaríamos, a un xitano vestido de galego, porque o pobo xitano ten ficado sempre fora, non na marxe, directamente fora. Hai toda unha historia na Península Ibérica e o único que vos podo decir para rematar é que procurando algún elo, algún vínculo entre a identidade galega e o pobo xitano non encontrei nada. Encontrei só que o día da última reunión que tuvo este grupo de debate, o 16 de novembro pasado, houve unha actividade no Consello da Cultura Galega, organizado tamén coa Valedora do Pobo, e nel a directora territorial da Fundación Secretaría do Xitano en Galiza dixo que esperaba que esta xornada sexa un inicio dese coñecimento hacia un pobo
que é veciño noso e forma parte da nosa cultura, que é o pobo xitano. Por tanto, queda patente que esta é unha tarefa que se acaba, esperemos, de iniciar. Moitas grazas, perdonade, porque creo que me pasei do tempo, pero que se non dou explicado, né? Moitas gracias, Lucía. Creo que temos un bocadiño de tempo máis para se algunha das persoas que nos escoita ben a través da rede ou ben aquí presencialmente no Museo do Pobo, quere compartir con vos algún comentario, algunha reflexión, facervos algunha pregunta, e, polo tanto, agora é un momento. Se non animo meu, así que... Posso fazer uma pergunta? Por suposto, adiante. Vou acender um pouco a luz. Di que estás na penumbra, compañeiro. Saio da penumbra. Bueno, graças às ponências, como se diz, não é? A de Gerardo, Celso, Luzia e Olga. E queria comentar só uma reflexão mais do que pergunta, que a mim me gostou muito, e perdoem-me, centrar um pouquinho mais na proposta da Luzia, e obviamente cruzando com as anteriores e também com o que o Gerardo propunha no início, porque a mim me parece obviamente necessário e incluso num tempo como o nosso que vivimos agora, com novos fascismos, novos essencialismos identitários, novas, digamos, neotribalismos, por vezes sustentados numa fabricação de identidades mitificada, como acontece em muitos sítios. A mim me parece muito interessante reflexões muito particulares, muito etnografadas, como a que a Luzia nos traz, porque nos mostram, que as identidades são construções, são processos abertos. 2, que, na verdade, os coletivos são muito mais, digamos assim, unidades imaginadas, como já disseram outros muitos autores, obviamente, do que propriamente, digamos, sistemas fechados e estáticos. E terceiro, que é importante as sociedades de facto serem inclusivas, sob pena de, na verdade, perderem tudo aquilo que é belo na humanidade e que é a sua diversidade. E a mim me parece muito interessante, um pouco também como Celso também traía, noutra perspectiva, que de pensar a história da gente, neste caso que se discute aqui hoje, a história da Galiza, muito mais pelos aportes permanentes, construtivos permanentes, que também são, obviamente, ambíguos muitas vezes, porque estas coisas das identidades são sempre muito complexas. E a mim, e termino para não roubar tempo a outras pessoas, parece muito essencial o contributo e dar os parabéns à minha, não só porque é minha colega e amiga, a Luzia, mas eu creio que é muito importante nos tempos que correm estes aportes que têm que ser também, que remetem, como o Gerardo dizia, também para uma dimensão ética e política. Aquilo que a Luzia nos traz é obviamente um convite a uma reflexão ética e política que todas as sociedades e todos os coletivos, como que temos por esse mundo fora, desde Portugal aos Estados Unidos, etc., têm que fazer. E não só, e termino mesmo, remato mesmo, e não só em contextos que, obviamente, temos como mais problemáticos, Estados Unidos, a Polónia, a Hungria, não só aí, mas também em contextos onde aparentemente as coisas estão mais tranquilas, como se diria. Mas aí também há que fazer esta, digamos assim, produzir este discurso que a Luzia nos trouxe, desvelando o outro lado de sociedades aparentemente justas e que não são, na verdade. Graças. Muchas gracias. Non sei se queredes facer algún comentario os membros da mesa sobre estas cuestións ou damos paso a algunha outra reflexión, se quere.
min gustaríame comentarle unha cousa a Celso, non? Como xa lle comentaba na última reunión que tivemos previa ao día de hoxe, non? Eu gostei moito do seu texto, non? Pero tamén é verdade que me deixou un pouco desacougado, non? Polas cousas que comentaban. Non por coñecidas, máis desacougantes, non? El fala, xa non lo comentou hoxe tamén, desa corte de transmisión interxeracional, non? É un pouco para paliar o meu desacougo, se isto é posible, pero gustaríame facerlle a seguinte pregunta. Podemos recuperar esa transmisión interxeracional? Cales serían os aspectos positivos desta recuperación, se é posible recuperala? Bueno, eu supoño que hoxe en día ten que ser froito dunha vontade consciente. A título particular, eu podo intentar recuperala pois no meu ámbito, porque xa me tira a idea, que diría un vello. Pero eu creo que ten que haber políticas activas a ese respecto. Por exemplo, son políticas que non directamente teñen que ver en primeiro termo coa recuperación do contacto deses dous cables para que pase a corriente dun para outro, senón que, por exemplo, está empezando a escoitarse falar da soidade na sociedade actual como un problema, da soidade non buscada, claro, e sobre todo nas cidades, e é un debate que se está empezando a dar en Europa. Theresa May, creo que se chama, foi primeira ministra de Gran Bretaña, bueno, pois propuxo hai 2 anos, creo, crear en Londres, para Londres, un Ministerio da Soidade, para tratar isto como un problema actual da sociedade que se foi creando hasta o día de hoxe, non? Porque se deron conta da cantidad inxente de persoas maiores que estaban vivindo en absoluta soidade sen querelo, porque se o quixeran era outra cousa, pero sen querelo, con todos. Claro, como se chegou a esa conclusión? A soidade trae silencio, poderían non se chegar, pero que é o que fai disparar isto como problema? Bueno, pois que aparece xente morta nos pisos despois de tempo, xente que servizos sociais non dá atendido porque descoñece en moitos casos, xente sin maiores vínculos familiares e, sobre todo, tan importante como a familia ou máis incluso a familiaridade, que Olga sabe tan ben, eses procesos en que traballamos en colectivo, non só en colectivos creados es proceso para algo, senón na nosa vida diaria, no noso bairro, na nosa vila, pois toda esa veciñanza é moi interesante de forxar. Pois deronse conta que nas cidades había moitos sitios que o anonimato era tan absoluto en algúns ámbitos que esta xente pois estaba abandonada á súa sorte nos momentos máis precarios da súa vida. O sea, cando unha persona deixa, en moitos casos, de ser autónoma, de poderse valer por si mesma, para levar a vida que pode ou que quere levar. E creo que si ten que ser, xa debería ser un debate consciente, non máis alá de intentos persoais, non? Como pode ser o de calquera de nós, ou de Olga, ou Lucía, ou Xerardo, pois cando facemos traballo de campo, que todo o mundo sabemos que ao final os informantes ou as persoas ás que imos preguntando cousas para os nosos traballos, acabamos tendo unha relación de confianza, amizade e contacto. Pero si ten que, supoño que nos anos que siguen, se farán políticas que terán que ser políticas imaginativas,
sin lugar a dúbidas, de crear algo novo, outros lugares de encontro que favorezan os lazos sociais, pero interxeracionais, non só os lazos sociais da xente nova que, digamos, a que máis pulo ten para levar adiante a súa vida. Continuando un pouco por esta liña, outra cousa que me pareceu interesantísima foron as afrogalegas, non? E por iso eu quería preguntarle a Lucía en primeiro termo, pero tamén as demais da mesa, asumiremos os galegos e as galegas a mestizaxe? É dicir, a identidade galega que se conforme no futuro, ou que xa se está conformando agora de cara ao futuro, asumirá esa mestizaxe? Lucía, en primeiro termo, pero tamén os demais. Bueno, eu creo que é unha tarefa pendente e é algo que está aquí. Eu mesma teño unha filla mestiza, quero dicir, é algo que temos, non en grande número, o cual denota, para min é un indicador, no caso concreto de Burela e da xente caboverdiana, depois de 42 anos non chegar a este número de crianzas mestizas ou por aí como moito, pareceme que é o indicador, poden falar a integración todo o que quixeran, pero é indicador de que non hai relacións de igual a igual. Hai relacións laborais, hai relacións, ou como cando me decían a mí no 98, cando cheguei a Burela, no Concello me decían, están integradísimos, os nenos van á escola. É obrigatorio ir á escola. Fan a comunión, son católicos, quero dicir, hai cousas que son simplezas, no? O que tes que ir a mirar con outra xente é quais son as súas condicións de vida, que dereitos de cidadanía ten e no caso dos migrantes, onde traballan e como. Porque o mismo faríamos cando, se quixéramos estudiar a inmigración galega a cualquier lugar, non? Eu penso que está tan construído ese mito e ademais pivota sobre os caboverdianos. Non oímos falar da integración perfecta dos senegaleses en Coruña, nin dos marroquíes en Xinzo. Os caboverdianos en concreto é como vestímonos de gaiteiro e xa está feito. Bueno, iso é unha cuestión simbólica que hasta pode estar ben, o rapaz era del o traxe, o rapaz tocaba a gaita, pero é como moi simbólico, pero depois si rascas un pouco, si queres saber un pouco que hai detrás, tes que meterte, non? Que acontece? Eu levo 22 anos alertando sobre esta cuestión concreta, que conozco de primeira mão, e dándome contra unha parede. Porque en moitos casos a xente se enfada, se cabrea tanto, a xente galega, parecelle fatal. Parecelle fatal simplemente decir, haberá racismo na Galiza? Só plantear a pregunta, a cuestión xa é como vai haber, por favor, non? E o mesmo un pouco, enlazando con o meu compañeiro Humberto, en Portugal está a haber ahora mismo un proceso, Portugal ten outra historia, porque ten un pasado colonial hasta o ano 74-5 moi duro. Pero Portugal, por exemplo, eu traballo en Portugal e as miñas alumnas e alumnos non coñecen nada da historia crítica do colonialismo portugués. É moito máis bonito decir que é un pouco o que se chama o lusotropicalismo, é un mito que teñen os portugueses e que está super enraizado de que eles foron os guais, foron os colonizadores bons. Os malos eran os outros. Eles misturáronse, bueno, hai toda unha serie aí de tal. É un mito moi semellante ao que temos na Galiza, non é o lusotropicalismo, pero como fomos emigrantes, somos moi bons. E aquí temos, pois sí, a mestizaxe existe, porque xa hai crianzas mestizas de varias, non? Mas que esas crianzas sean realmente merecedoras da identidade galega, pois haberá que traballalo, non? Moi ben. Alguna cousa máis? Tes que comentar? Se non imos... Quizás aí que Celso son unha cousa moi breve. Celso decía que para que haxa esa recuperación desos canales de transmisión que se romperon, fan falta políticas, eu digo o mismo. Para que o racismo se aborde dunha forma ou a integración das persoas inmigrantes ou da xente xitana, que non falamos, se aborde, fan falta políticas, pero claras e valentes, non? Vale. Moi ben. Alguna cousa máis?
Bom, pois entonces agradecer aos membros da mesa no nome das institucións que patrocinan este sexto foro, o Museo do Pobo Galego, o Consello de Cultura Galega, tamén no nome dos coordinadores, o Xeo Breogán Dieguez e Dolores Vilavedra, tamén, por suposto, no meu propio a vos, polo moito que levo aprendido escoitándovos e léndovos, de verdade, moitas gracias. E, por suposto, recomendo que cando saian publicados os vosos textos se lean con calma porque merece moito a pena, non só polo que se aprenden, senón por todas as luces que acende, polo moito que dá para reflexionar, de verdade, moi obrigado polos vosos contributos, de verdade. Graciñas. Saúde. E nos obrigadas a ti, non? E ao resto dos compas. Bueno, encontrarémonos algún día con pan de la Lim. Eso Por suposto. Bonito de Burela, cada un que busque un producto. Muchas gracias a todos, vale. Saludos. Saludos. Chao. Niños.